primeiro, antes de nada, facer mención ao noso patrocinador, que é Puntogal, como sabedes, todas as semanas vos recordamos que podedes entrar en dominio.gal e conseguir o voso dominio se tedes algún proxecto ou algunha páxina que queirades registrar. E, como sempre, pois vos damos algunhas razóns pola que é bo que teñades Puntogal. Pois algunhas delas son que identifica o teu contido e o teu público, os buscadores atopan mellor os contidos nas webs, protexe a túa marca diferenciando a do resto e axuda a proxectos que se fan no país e na nosa lingua, como é Balea Vermella. Así que, nada, se aínda non o facedes, rexistrade o voso proxecto, a vosa páxina, con .gal, en dominio.gal. Vale, pois imos pasar entón a falar a conversa con Xavier Fonseca. Se podes, Xavi, non movas moito a cadeira, porque se escoita moitísimo. Xa. A típica silla esta de youtuber non a teño a cadeira. Bueno, nos como verás tampouco. Nada, non. Nada, decía que imos falar entón sobre este libro que teño aquí, que é Os tempos e o clima de Galicia, de Xerais, da colección Básicos Ciencia, e imos falar cun dos seus autores, que é Xavier Fonseca. Este libro foi escrito, ademais de por Xavier, por, vamos a ver que teño aquí apuntado, porque non están as... Alberto Martí Ezpeleta, Juan José Taboada Hidalgo e Dominique Rolle, además de Xavier Fonseca. Así que imos facer unha presentación. Corríxenos ti o que vexas, Xavier. Sempre facemos unha breve... Se hai algo que queiras engadir ou ves que nos queda algo no tintero, ti corríxesnos, vale? Exactamente. Así que daslle ti, Iria. Sí. Así que nada, Xavier Fonseca é licenciado en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Extremadura, mestrado en Xornalismo pola Universidade da Coruña e doutorado en Cambio Climático no Programa de Enerxías Renovables e Sostenibilidade da Universidade de Santiago de Compostela. Dende 2010 exerce como xornalista científico especializado en meteoroloxía e cambio climático en La Voz de Galicia. No ano 2013 foi recoñecido cunha mención de honra nos premios Prismas pola súa serie diaria sobre ciencia Historias del Tiempo. En 2016 gañou o Premio de Divulgación do Centro Nacional de Física de Partículas pola serie especial sobre a relatividade e a mecánica cuántica. Así que, bastante impresionante, non? Bueno, sí, o ano pasado tamén gañei o premio de periodismo científico da Real Academia de Ciencias aquí de Galicia. Vale. Non sei como se chama, parece que é o apelido de Brañas. Pois non sei exactamente. Non consta no currículum todavía. Pero mira, así, update aquí en directo. Estupendo. Pois nada, parabéns de todos xeitos por ese premio e polos demais. Nada, pois entón imos conversar con Xavier sobre este libro que dicíamos, Os tempos e o clima de Galicia, que el é un dos autores, e gustámonos moito o seu perfil como xornalista e divulgador científico, e por iso dixemos a él se quería falar connosco. Entón, a primeira pregunta que chegaríamos facer sobre o libro, bueno, antes de nada, recordar que hai un sorteo no Twitter de 3 exemplares, no que aínda podes participar. Ao final do directo, cando despidamos a Xavier, imos sortear eses 3 exemplares e anunciaremos por aquí quen son as persoas que os gañan eses 3 exemplares. Nada, entón, a primeira pregunta que che queríamos facer é un pouco como xorde a idea de facer este libro, como vos poñedes en contacto ou como é a proposta de facer este libro Os tempos e o clima de Galicia. Bueno, Alberto e a Dominique eu xa os coñecía porque participaron algunha vez nos artigos que fago na Voz de Galicia. Realmente o libro parte da Universidade de Santiago, da Facultade de Xeografía, porque Dominique e Alberto son profesores alí. E, bueno, eles estaban moi interesados en facer un libro que recollese un pouco todo o coñecemento e toda a ciencia sobre o tempo e o clima de Galicia. Tamén actualizar un pouco os datos que temos do noso clima, tamén con uns mapas máis modernos, digamos, que é un pouco o que ofrece este libro, pero despois querían facer un equipo, querían montar un equipo multidisciplinar e entonces pensaron, por unha parte, en Juan Taboada, que é unha das persoas que máis sabe de meteoroloxía de Galicia, que traballa en Meteo Galicia, no
na sección de predicción, e despois pensaron en min, pois que, pois bueno, porque levo moitos anos todos os días escribindo sobre meteoroloxía nun medio tan importante como é a Voz de Galicia, así que montaron este grupo interdisciplinar, nos reunimos varias veces, cada un de nós, pois, nos fixemos un pouco unha parte diferente do libro, e eu creo que quedou unha obra bastante boa. Ademais, aquí en Galicia, como sabedes, a meteoroloxía é unha obsesión para os galegos, sempre está en todas as comidas familiares ou entre amigos, sempre estamos falando do tempo, e eu creo que esta é unha boa obra para salir de dúbidas de moitos debates, no, que hai en torno ao tempo, porque é certo que a meteoroloxía, todo o mundo fala do tempo, no? Parece que sempre está aí para romper o xeo, pero por que non facelo con un pouco de rigor, no? Con cifras, no? Claro. Porque, por exemplo, sempre está o típico debate entre Vigo e a Coruña onde chove máis. Bueno, pois este libro, sen dúbida, permite saber sobre o tempo, pero de forma rigurosa. Eu creo que é moi recomendable para todo o mundo, sinceramente. Pois, un pouco para empezar polo principio, en primeiro lugar, creo que é bo comentar cal é a diferencia entre tempo e clima. Bueno, esa é unha pregunta moi importante porque, de feito, se utiliza moito nos medios de comunicación, sobre todo esa típica expresión de as condicións climáticas, non? Pois impediron que se disputase un partido ou provocou detrás do accidente estaban as condicións climáticas, pero eu sempre digo para que a xente entenda a diferencia entre estes dous termos que non son o mesmo, que o clima realmente non existe. O clima é unha construción que fixemos os seres humanos para medir o tempo. O tempo é o estado da atmósfera nun momento concreto en un lugar concreto. Agora mesmo, por exemplo, xa é de noite, aquí na Coruña, eu estou na Coruña e podería decir que o tempo agora mesmo aquí é ceo despexado, unha temperatura aproximada de dos 12 grados aproximadamente. Ese é o tempo, o estado da atmósfera agora mesmo. O clima é o conxunto de unha serie de parámetros meteorolóxicos como pode ser a temperatura, a humidade, a precipitación nun longo período de tempo que soe ser uns 30 anos. Eso nos permite saber ou dicir, por exemplo, que volvendo á Coruña, que o clima daqui da Coruña é un clima húmido con temperaturas suaves. E isto é moi importante porque falamos do cambio climático e é o clima o que nos permite saber que o noso planeta se está quecendo. É dicir, nós temos unha base de datos dende 1880 aproximadamente e gracias a esos datos podemos ver que hai un patrón, unha liña ascendente da temperatura media e iso que nos permite saber que o noso clima está se quecendo. Pero iso non é incompatible, por exemplo, con que haxa un verano moi malo ou un inverno moi cálido ou un ano máis frío do normal. Eso é un ano concreto, eso é, diríamos, o tempo. Pero o clima, cando vamos ao clima, o que estamos vendo é que realmente o noso planeta se está quecendo, que a temperatura media está aumentando. E ademais o clima non varía, é dicir, non varía dun día para outro. O clima non cambia dun día para outro, cambia o tempo. É dicir, que poderíamos dicir que o clima é un constructo estatístico do ser humano? Efectivamente, o clima non existe. Eu creo que esa é a idea básica para que a xente entenda que non pode decir as condicións climatolóxicas provocaron que o Celta non xogara o partido. É o tempo. Claro, serían as condicións meteorolóxicas, non climáticas. Efectivamente, sempre son as condicións meteorolóxicas. E isto, eu sempre teño moitos debates en torno a isto, sempre estou correxindo a xente, pero eu creo que é unha guerra perdida, pero bueno, o gallá sirva este programa para insistir nese aspecto tan importante, porque falamos do cambio climático e é realmente o clima o que está cambiando, non está cambiando o tempo. Da igual que este inverno fose máis cálido, que o verán vai a ser máis frío, eso da igual, eso é incompatible. De feito, cando foi Filomena, o ano pasado, ese temporal tan de neve, de frío, tan potente, pois moitos negacionistas dixeron que isto era incompatible con un mundo que se está quecendo. É perfectamente compatible, porque que un ano teñamos máis frío do normal non significa nada, porque logo vamos ao clima, vemos o que está sucedendo nos últimos 30 anos e vemos unha curva claramente ascendente da temperatura. Mira, isto que se di moitas veces, non? Ahora facías mención ti o tema do clima como construto, esta idea que hai
quizáis ás veces incluso imposta, non? Dende fora, de que Galicia é como moi homoxénea climáticamente, e que aquí sempre chove, e demais. Cal é a realidade disto? Porque hai como varios matices, non? Non é o mesmo o norte do país que o sur, non é o mesmo a costa que o interior. Efectivamente, para empezar, sobre esta cuestión podría decir que somos moi afortunados porque realmente Galicia, a nosa terra, ten unha riqueza meteorolóxica a nivel mundial envidiable. É dicir, temos unha dinámica atmosférica moi cambiante, prácticamente hai moi poucos lugares da terra donde haxa tanta riqueza meteorolóxica. Para empezar, pola situación na que está Galicia, no noroeste da Península Ibérica. Ademais, nas nosas latitudes o aire se move sempre dende oeste cara ao este, é dicir, nós somos a porta de entrada de todo o que sucede no Océano Atlántico. Despois, Galicia está nas latitudes medias, estamos a medio camiño entre un anticiclón que é o das Azores, que está subindo, baixando constantemente, e as borrascas, que sempre están preto de Galicia. Entón, cando non temos anticiclón, temos borrascas. Entón, eso nos permite que o tempo aquí sexa unha verdadeira locura, que sempre este cambiando, e de aí a nosa obsesión ten bastante sentido nese mesmo sentido. É dicir, ser meteorólogo ou home do tempo en Galicia é algo moi bonito, é algo moi entretido. Non poden decir o mismo no resto da península. Pero despois, dentro de Galicia, hai como varios climas, porque, por exemplo, poderíamos diferenciar o clima claramente oceánico das provincias atlánticas, sobre todo do oeste da provincia da Coruña e as Rías Baixas. Despois está un microclima como tal, que é o microclima da costa de Lugo, que aí o nordés provoca que durante que chova a máis da metade do ano e que teña moi poucas horas de luz. E despois está o que é o sur de Lugo e toda a provincia de Ourense, que casi poderíamos consideralo casi como un clima mediterráneo, porque chove, non ten nada que ver o clima de Ourense co clima de Vigo. Entonces, temos unha variedade meteorolóxica a nivel mundial, pero logo dentro da nosa propia comunidade temos como casi tres climas diferenciados. Entonces, evidentemente, non é o mesmo a unha persona, o concepto que ten do clima galego unha persona de Ourense non ten nada que ver co concepto que ten unha persona da Mariña ou unha persona de Cangas. Eu son de Cangas e non ten nada que ver, sobre todo en verano. Claro. Sí, completamente. Podemos falar entón de California? Podemos falar de California e además ten moitísimo sentido ese concepto. Sempre digo, a xente non lle gusta moito que se fale de California. Creo que a Javier non lle gusta moito porque non demasiado. Pero claro, é porque se abusa dese concepto, non? Pero a mí me gusta explicar... Hai que decir que igual nos cobran, que está registrado. Está registrado. A mí sempre me gusta tratar as cousas desde un punto de vista científico. Realmente, o clima de Galicia e de California son moi parecidos precisamente porque California está no oeste do continente americano. E a eles exactamente lles pasa o mesmo. Teñen un anticiclón moi preto, que é o anticiclón do Pacífico, o aire tamén lle ven do oeste, e, por exemplo, eu nunca estive en San Francisco, por exemplo, pero unha cousa moi habitual en San Francisco son as néboas. As néboas porque eles teñen afloramentos de agua costera, teñen aguas moi frías, o que temos precisamente nas Rías Baixas. Entón, as néboas que empañan moitas veces os días de praia nas Rías Baixas, sucede exactamente o mesmo en San Francisco. Moitas veces pois se ve esa ponte tan famosa, ¿no? Pois que de repente pois entre pola bahía, entre esa néboa tan espesa, reduce moitísimo a visibilidade. Son dous fenómenos completamente idénticos e por eso a mí me gusta falar de California, pero para darlle un sentido científico real. Sí, sí. Ben, antes gustoume moito, porque antes cebaches moi ben aí a intriga, non, deste episodio, porque antes dixeches que é verdade que sempre había como pique, non, entre se chovía máis na Coruña ou en Vigo. Entón, agora temos que sacar de dúbidas, explicarnos cal é o lugar máis frío, máis chuvioso de Galicia e cal é o que menos. Bueno, eu para empezar son de Cangas, pero levo 14 anos na Coruña vivindo. Entón, coñezo moi ben os dous climas. Non é Vigo-Cangas é prácticamente o mesmo e coñezo moi ben este clima, o clima da Coruña. Cando levas moito tempo aquí na Coruña, te das conta, para empezar, de que non chove tanto. Esa é a sensación que te dá. O que pasa que os das Rías Baixas, se eu son de Cangas, pois pensan que chove moito máis na Coruña. Entón, cal é a realidade? Pois a realidade é que en Vigo chove moitísimo máis que na Coruña. Chove casi 800 litros ao final do ano. Que sucede?
que en días de precipitación tampouco hai moita diferencia, poderemos falar de 3 días, 4 días a Coruña máis que Vigo, pero cal é aquí o que marca a diferencia? As horas de ceo despexado. Porque a partir da primavera sube o anticiclón, entra ao nordés e entonces ese vento de componente norte moitas veces aquí na Coruña, sobre todo na costa lucense, crea moita nube baixa. Eso impide que haxa luz, que haxa ceo despexado. E a luz é algo moi importante, sobre todo cando estás en primavera e verán, non que queres ir á praia, porque se tes un ceo despexado e efectivamente gana por goleada as Rías Baixas, Vigo en concreto, respecto a Coruña, no que é horas de ceo despexado. En canto a precipitación, en canto a temperatura, un clima moi parecido e en canto a precipitación, gana por goleada Vigo. Así que chove máis en Vigo, moitísimo máis. Moi contraintuitivo este dato, non? Está dicindo para que vea que na Coruña molla máis con estas ventadas. Eu teño que decir que onte estive en Coruña e pareceu absolutamente salvaxe o vento que facía. Mira que aquí en Compostela chove moito, pasámoslo moi mal con humidade. Posiblemente Coruña a sensación de humidade sexa menor, non? Sí. Pero o vento e a sensación de incomodidade pola rúa cando o venta tantísimo era a verdade que moi curioso, o sea, chamame moita atención. Tamén seguramente estes días sexan especialmente duros, non? Claro, efectivamente, estes días está soplando moi forte o nordés. Aquí na Coruña, a verdade que é insoportable moitas veces, porque onte se estiveches aquí é o típico día de que o ceo está completamente despexado, non hai unha soa nube. Sin embargo, vas polo paseo marítimo é moi desagradable, tes que irte para a casa prácticamente porque, e iso pasa moito en Coruña. É certo que Coruña é unha cidade moi exposta e, polo tanto, aquí o vento pega moito. Eso non pasa tanto nas Rías Baixas, é certo. Porque o vento do nordés ten que pasar pola toda a geografía galega antes de chegar ás Rías Baixas, digamos que non afecta tanto. Como que ides nos filtrando dende arriba, non? Entón, canto máis abaixo, máis matizado chega. Claro, é que esa é a cuestión. O nordés, o aire entra pola costa lucense, entra moi húmido, concentra toda a humidade, por eso tamén o problema que temos na 8, non? Aí nese tramo onde hai moitos accidentes, se concentra moito toda a humidade aí, pero logo o aire empeza a baixar, se vai atopando coa nosa geografía, non? Entonces o aire vaise secando, e cando chega a Rías Baixas, pois é un aire completamente seco. Por eso, en lugares como en Cangas ou en Vigo, en calquera sitio das Rías Baixas, para nós o nordés é unha bendición. Sin embargo, aquí no litoral norte, pois unha de dous, ou sopla forte e provoca que a sensación térmica sea baixa, ou nos mete moita humidade, cando non, pois ese típico orballo, non? Queres preguntar o de seca, que non sei se o preguntaches ou é verdade, que dixenche ao principio, pero creo que, porque estamos falando dos máis chuviosos, pero os máis secos, os lugares máis secos? Hombre, evidentemente, os lugares máis secos é a provincia de Ourense, que non ten nada que ver co resto do clima galego, sin dúbida, o mesmo. Aí os ventos de componente oeste, porque son os que nos deixan moita chuvia, ocorre, é dicir, o aire chega dende o Atlántico e neste caso vai dende oeste cara a oeste, e iso o que provoca é que ese aire se vaya secando cada vez máis e cando chega, por exemplo, sur de Lugo ou provincia de Ourense, pois nos atopamos cun clima completamente diferente. A temperatura, por exemplo, a media de Vigo en canto a precipitación está en torno a 1.900 litros por metro cuadrados anuais, a media de Ourense de 600 litros. Ainda así, sabemos como é o clima, sabes? O sea, chove máis, por exemplo, en Ourense que en Londres. Que ese é outro dato que a xente non crece. En Londres non chove tanto, realmente. O sea, Galicia gana por goleada a Inglaterra tamén. A meteoroloxía é unha ciencia de sensacións, por eso creo que este libro é importante, porque esas sensacións hai que contrastalas coas cifras. E cando un vai ás cifras, sorpréndese, atopa unha realidade completamente diferente. Por eso é tan útil este libro, para telo na casa. Exactamente. Ben, pois o seguinte que che queríamos preguntar era cales eran os récords disto que en pluviométricos e récords térmicos que se alcanzaron en Galicia. Pois mira, este libro está moi ben porque te permite, aí temos varias páxinas dedicadas a valores extremos. E a verdade é que os valores extremos son unha verdadeira locura, porque temos
Precipitacións acumuladas, por exemplo, nun só ano 2013, en Lousame, 3.393 litros por metro cuadrado. É dicir, foi un ano, o sea, estamos falando de que ese ano choveu tanto como nas zonas tropicais, ou mesmo poderíamos competir casi cos monzóns nalgúnas zonas da India. 3.300. A media galega está en torno a 1.200. Que pasa? Que se trazamos un triángulo aí entre Santiago, Costa da Morte e Rías Baixas, pois a media se dispara en torno a 2.000 litros por metro cuadrado. Pero que chovera 3.393 litros nun ano, ese ano foi unha verdadeira locura, ano 2013. Despois, por exemplo, precipitacións recollidas nun só mes, 1978, decembro, 1.323 litros. É dicir, o mes de decembro, que é o noso abril, realmente, o mes máis lluvioso en Galicia, pois poden caer en torno a 200 litros. Ese ano, en decembro de 1978, caeron 1.327 litros. É dicir, o diluvio universal. Despois, por exemplo, nun só día, o 3 de abril de 1988, 300 litros nun día. O diluvio nun só día. Despois, pois, por exemplo, número de días que caeron, que choveu nun ano. Ano 2008. Foi ano que cheguei na Coruña. E é curioso, porque eu cando cheguei aquí a Coruña no ano 2008, tenía a sensación de que non paraba de chover. Por os suros. E ahora, curiosamente, descubro que choveron 273 días ese ano. É dicir, as cifras corroboran que efectivamente está chovendo moitísimo en Galicia. Pode chover máis, pero que ya non estou en a verdadeira locura. Que un ano chova 270 días implica que os días sin chover. Claro, o sea, pues imagínate, o sea, estivo chovendo prácticamente todo o ano. Eso pode pasar. O sea, eso que Galicia teñamos anos máis, o normal é que teñamos anos máis húmedos do normal. Agora empezamos a ver que tamén pois temos anos máis secos, como por exemplo, este ano está sendo bastante seco. Que temos secas cada vez máis intensas, pero normal é que en Galicia chova e a veces chova muchísimo, e é unha bendición. E cales serían as consecuencias destes períodos de seca máis prolongadas? Bueno, en canto ao período de seca, claro, en canto ao período de seca, hai que decir que nós temos un anticiclón das Azores que é un anticiclón semipermanente. É dicir, o anticiclón sempre está aí, nas Azores, por eso seu nome, pero dependendo da época do ano, está máis ao norte ou máis ao sur. O anticiclón, gustame decir, que se alimenta de aire cálido. Por eso aparece na primavera e no verán, que non temos aire cálido. En inverno e en outono temos máis aire frío, menos radiación, entonces o anticiclón se retira, pero sempre está subindo, baixando. Que sucede? Pois que estamos vendo, debido ao quecemento global, cada vez temos máis aire cálido e digamos que o anticiclón das Azores cada vez se atopa máis cómodo. En determinados anos, que sucede? Se atopa tan cómodo que digamos que se posiciona ao lado da Península Ibérica durante moitos meses e iso o que fai é crear un escudo que evita que as borrascas pois nos afecten. E iso o que estamos vendo cada vez con máis frecuencia. E claro, Galicia, unha terra tan conectada coa chuvia, que depende tanto da chuvia, para nós a seca é unha desgracia. Sí, totalmente. Mira, vou rebotar algún comentario do chat. Está aquí Fran da Lobeira. Hola, Fran. Que di que ainda lembro a cara do meu xefe en Países Baixos cando lle dicen que na miña España, referíndose a Galicia, chovía máis que ali, ou que en Burgos acadabas unha temperatura de menos 24 grados en inverno. Supoño que estes tópicos que hai sobre en Burgos. En Burgos, claro. Sí. Supoño que estes tópicos que nós temos sobre Galiza, ¿no? Tamén os teñen, claro, noutros países como sobre o conxunto do Estado, ¿no? Supoño que é frecuente que fora pensen que igual que o conxunto do Estado español é como Andalucía, ¿no? Que é un clima soleado e seco, e despois, claro, alucinan con que en sitios así chova máis que en Países Baixos, cando realmente é un dato real, ¿no? Sí, o sea, date conta que o único lugar onde chove máis que en Galicia, en Noruega, por exemplo, en a cidade de Bergen, por exemplo, a cidade máis chuviosa de Europa, porque eles tamén están nunha posición onde os frentes asociados ás borrascas tamén os barren a Galicia. O que pasa é que, por exemplo, en Bergen é unha cidade moi chuviosa, pero logo o país, na media, Galicia gaña por goleada.
É dicir, en puntos concretos de Europa, como por exemplo no norte de Escocia, tamén chove moito, pero son zonas moi concretas dos países. Aquí a rexión noroeste peninsular é unha rexión moi húmida, quitando, sí, mellor a zona de Ourense, pero en Europa non hai ninguna rexión en canto a chuvia e ademais o noso idioma, pois así o contempla, ¿no? Porque temos moitísimas palabras que ademais non sabemos ni as palabras que temos. Pero non só palabras para referirnos a chuvia. Los planes meteorológicos son unha fonte inagotable de sabiduría, porque en cada localidade de Galicia ten unha forma diferente para referirse a un fenómeno concreto, ademais. É unha riqueza meteorolóxica que, ademais, pois eso, se ve reflexado no noso idioma. Sí, está claro. Mira, por aquí tamén di Uzxamama, que eu acordome de empezar a chover en setembro e chover seguido a abril fai 25 ou 30 anos. Non sei se é o mesmo ano que recordo eu, pero eu recordo cando estaba concretamente en terceiro de carreira, que creo que foi 2002-2003, ou 2001-2002, non me acordo moi ben, que foi un ano que empezou a chover en o que di el ou ela, non sei, empezou a chover a principios do curso e eu acabei os exames de xuño creo que chovendo. Non sei se é o mesmo ano, pero foi por aí, a principios dos 2000. Sí, o sea, que seguro, ademais, porque, xa te digo, o sea, aquí no libro tampouco vamos a hacer spoiler de todo, ¿no? O sea, claro, ten que comprar o libro, pero hai que deixar un pouco para... O sea, 2008, 2010, 12, 9, 3, 5, 4, 10, 9, é dicir, son anos nos que choveu moitísimo, sabes? É dicir, aquí en Galicia, sí, chove moito, e as cifras así o confirman. Pero bueno, como digo, a xente se fai unha idea, incluso a xente de España e o resto de España se fai unha idea do que é o noso clima e logo cando chegan aquí tampouco é como eles se pensan, porque isto non é en Mordor, tampouco. Porque no, claro. No. O sea, temos un anticiclón, que é o anticiclón das Azores, que en canto sube, eso se nota moito nas Rías Baixas. Para alguén de Cangas, para min, sabemos que en canto chega o mes de maio, entre maio e outubro, aquelo é unha pasada. É moi raro que teñamos un verán malo, sinceramente. É dicir, se vas a Ourense, para lles tío a xente de Ourense, de chuvia. Eles non un tema moi seco. Pasa que, obviamente, se te vas a Marín e Locense, verano, pois, depende do que estés buscando. Dende logo, se estás buscando sol, non é o mellor lugar. Eso está claro. Estás buscando unha paisaxe preciosa, un lugar bonito, boa comida, tranquilo, Marín e Locense, por certo. A paradoxa de todo isto no inverno, porque o vento do suroeste é o que nos trae as borrascas e claro, o vento húmido descarga nas Rías Baixas, oeste da provincia da Coruña, pero onde chove menos en inverno? Na Mariña de Locense, porque o aire entra moi húmido, ten que recorrer, neste caso, no sentido contrario, toda a geografía galega e cando chega a Mariña é un aire moi seco, por eso cando sopla o vento do sur, o mellor sitio para ir un fin de semana de inverno de cando está chovendo en Cangas ou en Vigo, calé sempre Viveiro, por exemplo. Que curioso. Mira, pois aproveitando o comentario que fai aquí Remica, que di que chove máis cada ano ou chove menos, se hai tendencia. Claro, eu quería che preguntar tamén un pouco sobre isto, de isto que se di ás veces de invernos fríos eran os de antes, ou antes sí que chovía, ou comentarios destes. Hai algo nisto de certo ou algo estudado nisto ou simplemente pois é a sensación de que un vai sendo maior e vai lembrando iso, é que antes os invernos eran máis fríos ou non había tanta calor no verán, non sei. En canto a temperatura é clarísima a resposta, dende logo, é dicir, os invernos son cada vez máis cálidos e os veranos, o sea, o verán ya está comendo terreno a primavera e o outono, eso en canto a temperatura, é dicir, non é unha sensación, senón que está basado en datos científicos. Efectivamente, e demais, ti te vas a montaña de Lugo, as nevadas xa non son o que eran antes, eso non fai falta ni siquiera ler o libro, vas ali, falas con eles e che dirán como eran as nevadas fai 40 anos e como son agora. Este inverno, por exemplo, eu falei coa xente da estación de Manzaneda, eles están desesperados e teñen que buscar un plan B para o seu negocio, porque pero non só en Manzaneda. Este ano foi moi escaso en canto a neve en toda a Península Ibérica e iso é algo que chegou para quedar. En canto a precipitación, a verdade é que os modelos climáticos non poden... É moi difícil porque a precipitación é un proceso de microfísica
e é realmente moi complexo, e en canto as previsións que vai a pasar en Galicia non se sabe moi ben que vai a pasar coa cantidade, pero que sí sabemos é que o tipo de precipitación vai a mudar, é dicir, podemos decir que o orballo, o mítico orballo, está en peligro de extinción, porque vamos a unha torrencialidade, é dicir, unha chuvia cada vez máis torrencial, porque hai máis o aire máis cálido, contén moita humidade e cada vez vai a descargar con máis forza. Pode que ao final do ano teñamos en canto a precipitación anual a mesma cifra, pero se repartiu dun modo igual, e iso a calidade da chuvia non é a mesma, eso tamén é un risco, porque non é o mesmo unha chuvia constante, unha chuvia normal, digamos, para a nosa terra, que unha chuvia torrencial. Eso non, e iso é algo que sí nos di. Cantidade non, pero calidade sí. O sea, pódense repetir ou poden ser máis habituais fenómenos como aquel que se viviu o ano pasado, sobre todo na cidade de Ourense, que non sei se recordas aqueles vídeos daquela choiva torrencial que caeu durante 10 minutos, pero que arrasou con todo, que non sei se fora a Ponte Vella, a Ponte Romana estaba inundada ou unha cousa así. Bueno, era espectacular, era como o filme este do día de mañá. Sí. O sea, iso pode ser máis habitual con cada ano que vai pasando? Eso que nos din os científicos. Os científicos nos din, é dicir, a media cambia, pero tamén aos extremos están cambiando. É dicir, o clima está indo cara aos extremos. É dicir, os sitios máis secos van a ser cada vez máis secos e os máis chuviosos pois van a ser chuviosos, pero non en canto a cantidade, polo menos en Galicia, senón, como digo, en canto a tipo de precipitación. Vamos a ir a unha chuvia cada vez máis torrencial, e episodios, efectivamente, de trombas de auga que de repente colapsen unha cidade en cuestión de 20 minutos, é só algo que vai a suceder nos próximos anos. E aparte que eso provoca uns danos terribles tamén, o sea, non só o beneficio que ten sobre o campo, senón tamén, pois, o desastre económico, que tamén para unha cidade que colapse, pues, vamos a como digo, a un clima nese sentido cada vez máis mediterráneo. Había un comentario por aquí que decía que, de feito, só hai que ver imaxes aéreas de Galiza e mostra claramente a perda de verde, que xa hai tendencias marróns e amarelas. Isto non sei exactamente onde se pode mirar, non sei se isto é así, se hai algún sitio onde podamos mirar as zonas verdes ou arboreda e demais, non sei se hai algo. Bueno, eu creo que eso depende moito do ano. É dicir, este ano, por exemplo, pois a vegetación todavía mirei simplemente un mapa, porque aí sí que no sur de España tiveron están tivendo, ahora está bastante mellor a situación, porque ahora as borrascas están afectando moito no último mes ao sur peninsular, eso lles viu moi ben a eles, e entonces sí que no sur de España a cousa está bastante mal. Aquí en Galicia o verde todavía non, este ano polo menos, pero sí que houve outros anos, a seca do 2016, 2017, por exemplo, sí que aquí en Galicia, ademais aquí temos a lacra dos incendios. E para nós un ano sin precipitación é terrible, porque en canto en Galicia, que vos vou a contar, no? Aquí en Galicia no verán, en canto temos unha semana de bo tempo, o tempo a tardar, e iso para nós é un drama. Incluso sen que sexa moita calor, non? Só un pouco con que sopre de nordés xa... Exacto. Eu recordo cando viu Ofelia, fíxate ti que eu estive informando sobre Ofelia cando foi este ciclón tropical, que ni siquiera estábamos preparados, non sabíamos moi ben que iba a pasar con ese ciclón, porque non iba a ser chuvia, estaba claro que iba a entrar moito aire cálido, pero eu non sei se foi o efecto informativo de ben moito aire cálido, que sabes o que pasou ese día. É dicir, para nós, tendo o problema que temos cos incendios, que teñamos un clima cada vez máis cálido e máis seco, é un problema gordísimo. Temos moito que perder os galegos nese sentido. Sí. Claro. Pois mira, agora que estábamos comentando os cambios estes que se están a producir, que gran parte son a causa da mudanza do clima, podes nos comentar que se trata isto un pouco no libro, podes nos comentar algúns aspectos de como está a mudar o clima en Galicia?
Pois, por exemplo, en canto a precipitación, xa vos digo que vamos a un novo tipo de escenario, sabes? É dicir, unha chuvia cada vez máis torrencial, que non é a nosa precipitación. A nosa precipitación é que ven cos frentes, é un día chuvioso, dende a mañán ata a noite, eso vai a mudar, é dicir, pode chover moi pouco, moito e moi pouco. Despois, en canto a temperatura, vamos a veráns cada vez máis cálidos, a primaveras cada vez máis cálidos e a outonos cada vez máis cálidos. Eso é así. E invernos, podemos decirlo, menos fríos, con menos neve, con menos días con temperaturas por debaixo de 0 grados e ese o clima de Galicia. A mí o que máis me preocupa, sinceramente, son as secas, porque, como vos digo, está unha terra, a natureza é sabia e nos fixo unha terra adaptada á auga. Se nos quitan esa auga, nos vamos a sufrir moito. E é algo que estamos a ver, non? En canto a temperatura, pois mira, que teñamos máis temperatura, veráns máis cálidos, pois, bueno, podamos soportarlo, pero se Galicia entra nunha dinámica de secas e de chuvia que non rega a nosa comunidade, pois vamos a ter un problema. E despois, Galicia, a nivel do hemisferio norte, o sea, vai a ser como unha especie de oasis, porque o resto da península ibérica vai a sufrir moitísimo e iso é unha cuestión de tempo de que, por exemplo, ese concepto que teñen no resto de España de que en Galicia chove moito, de que non vou a ir un verán a Galicia, sabedes, o sea, dalle un par de décadas que es que eso vai a pasar, sí o sí, todo o mundo vai a vir para o norte peninsular, incluso os de Galicia, os do sur de Galicia, ao mellor estaremos tan cansados das vagas de calor que tenemos que migrarnos a costa norte, é dicir, eu, por exemplo, eu coñecen un físico que fixera un modelo era extremeño, hai uns anos fixo un modelo climático de cal sería o lugar da Terra do mundo para soportar mellor as condicións do cambio climático. E saíu Sada. Anda. Sada, concretamente. Concretamente Sada. E o tipo está vivindo en Sada, dende fai xa 10 anos, Pois É nada, dicir, aplicou o conto, non foi coherente coa súa investigación. Efectivamente, sí, el dixo, a donde me quiero ir a vivir? A Sada. E aquí Claro. llevas. Eu teño un moi bo amigo que vive en Sada, así que se me estás vendo, gárdame un sofá. Bueno, Sada, o sea, Sada, Costa Coruñesa, Costa Lucense, es decir, a costa norte de Galicia incluso podríamos estendelo a Asturias, País Vasco, Cantabria, es decir, todo o norte peninsular, e demais, non hai unha vaga de calor na Península Ibérica, tivese un mapa de temperatura, como digo, nordés, alivia moito a temperatura e iso se nota moitísimo nos mapas de calor. Entonces, o norte peninsular é, sin dúbida, e, bueno, o norte, despois, pois, Francia, o sea, cada vez tenemos que ir máis ao norte para escapar da calor, porque unha da máis cando colle o mapa da Terra, se vos dades conta, a Península Ibérica non deixa de ser unha extensión do continente africano, é dicir, África, esas invasións de aire africano cada vez van a ser máis frecuentes, porque o anticiclón vai a estar cada vez máis cómodo e vai a empezar a canalizar ese aire africano. Eso é o que nos din os modelos climáticos. Así que vai a ser un clima moi diferente ao que coñeceron os nosos avós. No, está claro, sí. Ademais, en moi pouco tempo, polo que comentas tamén, porque... Claro, é que ese é o problema do cambio climático, porque efectivamente o clima debería mudar en moito tempo. Estamos vendo un cambio sin precedentes, precisamente, vou dicir, que a temperatura media do noso planeta mudara un grado, aumentara un grado no último século é unha verdadeira locura. Eu sempre digo mesmo, porque a xente se perde coas cifras. Xa. A temperatura media da Terra é aproximadamente de 15 grados, non? Eu sempre lle pregunto a xente, cal crees ti que era a temperatura durante a última glaciación? Entón, lle dou varias opcións. Por exemplo, lle dou 10 grados, 0 grados, menos 10 grados, menos 100 grados. Vos que diríades? Eu diría posiblemente 10 grados. Sí, a mí menos 10 grados pareceme moito, pero... O sea, 10, 0, menos 10 e menos 100. 10. Vos sodes moi listos. A maioría da xente di ou 0 grados ou menos 10. Bueno, claro, pues fixaremos. Si con 5 grados temos 5 grados menos, temos unha glaciación, imaginadevos o que é un mundo con 5 grados máis. Eso que están só. Esa aumentamos un grado. Pero que ademais logo o clima é
é algo tan complexo, é dicir, con un grado de máis, pois estamos como estamos, pero non sabemos cada grado que aumenta, pode ter unhas repercusións brutais. Entonces, esa é a cuestión. Un ascenso de temperatura de 3-4 grados para finais de séculos é un clima a nivel mundial inevitable. Sí. Eu sabía que non podían ser 0 grados polo tema dos vegetais. Que si non hai unha temperatura mínima, os vegetais morrerían e iso non aconteceu, non? Porque senón non sería habitable, non? Claro, pero fixen a trampa co tema da bioloxía, que é o meu máis cercano ao campo. É que unha temperatura media de menos 10 grados, eso xa non é que se sea unha glaciación. É inhabitable, efectivamente. Claro, é unha extinción. É non vida, o sea, é vida tal como coñecemos. Outra cosa moi importante que é o efecto invernadoiro, ¿no? Que é o proceso físico que está quecendo o noso planeta. E eu sempre digo, poño de exemplo Venus e Marte, é dicir, o noso sistema solar ten unha zona habitable. En esa zona habitable están a Terra, Marte e Venus. E no pasado, eses tres planetas eran habitables, simplemente que evolucionaron de modo diferente. Por exemplo, en Marte non hai efecto invernadoiro e a súa temperatura media é de 80 grados baixo cero. Por eso ali non hai nada, non hai vida nin hai nada. En Venus ocorre o contrario, o efecto invernadoiro está completamente desbocado e a temperatura media de 400 grados centígrados. Ali non... Mandaron unha sonda fai uns anos e aguantou ali unha hora. La presión atmosférica e a calor aguantou unha hora. Mira, Xavi, vouche rebotar aquí outro comentario. Sí, mira, perdo aire, porque nos mandaron por privado o mapa que nos comentaban antes, que creo que era Rubens que o decía, mandaronnos por privado este mapa que di que se publicou en La Voz de Galicia. Sí, pero é do 2017, ves? É a seca, claro. É que a seca esta do 2017 foi moi heavy, realmente foi o ano dos incendios a finais do verano ou principios de outono, non? Unha cousa así. Eso é precisamente o que vos digo, quizádevos esa imaxe tan tremenda da Península Ibérica, e ainda así, o único verde que vemos prácticamente está na comunidade galega e en Asturias. É justamente o que estou tratando de explicar. Ese podería ser un antipico do que nos ven, non? É dicir, prácticamente o deserto do Sáhara que se come a Península Ibérica e quedamos nós e o norte peninsular aí con un pouco de verde, pero un verde moi frozen, un verde moi tenue, non? Eso desde logo a vegetación aí está sufrindo. O que pasa que a vaga de calor, o sea, a seca do 2017, foi moi intensa. É dicir, aí se anclou, como vos digo, a anticiclón e non estivo chovendo, creo que, o sea, sin chover, un ano medio, prácticamente. Sí, recordo, fora tremendo. E logo tivo o problema dos incendios, que todo isto está vinculado que sea o drama que temos, que en canto hai unhas condicións cálidas e secas, Galicia comeza a arder, e iso é unha... Sí, de feito decía aquí Bea, ¿no? Que foi cando aqueles incendios que chegaran a Vigocidade, efectivamente, non? Sí. Que foi cando aqueles incendios que chegaran a Vigocidade. Sí, o sea, eso foi no 2017, que creo que tamén foi o ano de Ofelia tamén, que aparte eu recordo ese día, nunca esquecerei, estaba en Cangas e estaba como unha atmósfera do fin do mundo, de verdade, o sea, si hai un apocalipsis, ten que ser como ese día, porque estaba o ceo moi vermello, os incendios en Vigo empezaron moi cedo, estaba o ceo moi vermello, e logo había un aire de pero que locura es, un aire respirable, un aire tremendamente cálido, e sabemos que eso ardeu Galicia en 48 horas. Sí. Pero que o ano este 2006, como os acordades seguro que tamén, que foi o ano este terrible tamén dos incendios. Entonces é algo en Galicia, eso é algo que o tempo é moi importante porque o clima, porque en canto deixa de chover, vamos a lacra dos incendios que vivimos ano tras ano. Non os superamos. Mira, antes iba a poñer este comentario, que eu creo que xa está máis ou menos contestado, pero como di que te coñecen, di aquí Milo Cangas, soname toda cara de verte por Cangas. Non sei se vou malo, pero aquí creo que coñeces a rapaz, Vale.
Vale, porque aquí é que en Ferrol se te din isto de sóame a túa cara de verte por Ferrol é como, ui, igual non é moi bo rollo. Pero en Cangas igual non tedes este punto un pouco máis chungo. Sí, en Cangas nos viñemos todos, Sí. Creo que bueno, que o tema de como están cambiando as estacións eu creo que quedou máis ou menos contestado, non? O que comentabas, que invernos cada vez máis cálidos, veráns cada vez máis longos. Claro, aparte o meu amigo Milo, que outros amigos meus que lles encanta ir a neve, sabes, eles teñen un problema, porque este ano prácticamente ninguén pode ir a neve, desde logo, bueno, curiosamente, estes días nevou porque tivemos un frío que foi moi atípico para estar en abril, pero este ano, os que disfrutan dos deportes de inverno o pasaron mal. Claro, complicado, sí. Completamente, sí. Ben, pois nada, un pouco para ir pechando e así como curiosidade, creo que no último capítulo do libro falades sobre curiosidades de tempo e tal, e preguntades á xente, facades unha enquisa sobre cal é o mellor clima para vivir segundo os galegos. Queríamos que nos comentárades un poquinho os resultados desta enquisa. O que esta enquisa se fixo de feito foi Alberto quen dirixiu este estudio e bueno, a verdade é que é un estudio como non podía ser de outra forma con moitísimos matices, non sei se eu invito a xente a que lea o que está reflexado no libro, porque claro, todo depende de a quen lle preguntes, é dicir, claro. se lle preguntas a alguén da Mariña Lucense que para él ou para ela un bo clima, o primeiro que te vaya a responder, por exemplo, é que a él ou a ela lle gustaría que houbera máis días de ceo despexante. É dicir, sin embargo, alguén que é de Ourense, eso xa non lle ven a cabeza, porque a mitad a mitad non, o sea, 2 tercios do ano son con ceo despexado. Eles que van a decir os de Ourense? Van a decir, mira, me gustaría que os veráns foran máis suaves, sinceramente. Se vas a unha localidade como Lousame ou o interior de Pontevedra, pois, lóxicamente, se preguntas que é para el un bo clima, pois, lóxicamente, que non chova tanto, porque chove moito, o sea, durante moito tempo e moita cantidade. Entón, isto depende. Este estudio ten moitísimos matices porque o tempo, lóxicamente, está cheo de matices incluso por xénero. Non é o mesmo o que responde unha muller do que responde un home. De calquera forma, todos falan de veráns suaves. E iso é algo que podemos presumir en Galicia. Non temos os veráns de Andalucía, ni no Mediterráneo, nin falta que fai. Estamos ben como estamos. Totalmente. Pero bueno, o que comentabas é que a tendencia vai cambiar, vai mudar aos extremos. Esa suavidade vai chegar un punto en que esa suavidade xa non vai existir. Bueno, é que a ver, vamos a ver, por exemplo, a India de Cangas, por exemplo, toma das noites tropicais. As noites tropicais non son tan habituais, por exemplo, na Península Ibérica. As noites tropicais, por exemplo, no Mediterráneo, a veces nas costas andaluzas, pero nas Rías Baixas, en canto temos un pouco de aire africano, son moi habituais as mínimas por encima dos 20 grados. Son moi habituais as noites tropicais nas Rías Baixas. E logo temos, cando o termómetro se dispara, en Galicia, por exemplo, cantas veces Ourense marca a máxima máis alta de España? Moitísimas veces. A ver, aí xoga moito a orografía, porque concentra a calor, concentra a cidade de Ourense, pero que os extremos aquí en Galicia, tamén, o sea, de calor tamén sabemos un pouco, sobre todo no sur de Lugo e Ourense. Coméntanos aquí, Rubens, que di o de Leiro, moitísimo frío no inverno e no verán o inferno. Sí. Bueno, é que eso o de Leiro é un caso xa, o sea, sí, é un extremo, porque aí a orografía son un papel fundamental na meteoroloxía, é dicir, cando tes montañas, cando tes un val, ¿no? Eso concentra o frío durante o inverno e a calor durante o verano. Entón, tes unhas estacións de extremos, totalmente, é dicir, temperaturas moi baixas durante o inverno e unha calor insoportable durante o verano. Así que vos que levarás mellor, o frío ou o calor? Eu, depende de como sexa a calor, dende logo que o frío. O frío? Eu dende logo que a calor. Eu a calor non a soporto, de verdade, Eu é que non, eu o frío, mira, abrígome xa está, pero bueno, tamén depende que frío, sí. Pero de todas formas, eu a calor esta de Ourense de estar a 40 grados, para min é insoportable. Por moito que diga Bea aí o de calor sí, seco, eu estou con Bea,
Eu non o Eu soporto. Eu prefiro soporto calor si sempre 25 fose graus seco. aquí nas rías baixas, que É unha maravilla, non? Pero claro, logo temos... por moita humidade, Pero bueno, que logo nas Rías Baixas, como digo, temos días de sí, muchísimo calor. O sea, sí. é normal que o termómetro nas Rías Baixas moitas veces, con vagas de calor, pois estén en torno a 40 grados. Con esa humidade que temos, o sea, é insoportable dormir polas noites. Eso é algo que, por exemplo, na Coruña nunca pasa. Na costa norte de Galicia é difícil que haxe unha noite tropical. Moi, moi difícil. Aquí temos a sorte, por eso este señor se viu pasada, porque sabe que vai a dormir pola noite. Claro. De todas formas, eu que son do norte, sí que é verdade que ás veces boto de menos o que diste de máis días de ceo despexado, e se cadra tamén máis días durante o verán de temperaturas un pouco máis elevadas. É dicir, Claro que... claro, que? Eu son de Ferrol. De Que Ferrol. dixen antes. Vale. Claro, en Ferrol eu acordo de nena de ir á praia prácticamente chovendo xa de pura desesperación. O sea, vamos ir, igual, sabes, ainda que chova. Claro, Agora claro. sí que é verdade que son bastantes máis cálidos os veráns, pero ainda así hai veráns que é rarísimo que pase de 25-26 grados. E para min, personalmente, 25-26 grados non é suficiente para ir á praia. Claro, é que esa é Vou á outra praia, cousa. pero con roupa. O sea. Tes toda a razón. É dicir, a experiencia que teño do verán aquí na Coruña é completamente diferente a de Cangas, por exemplo. En Cangas é moi habitual, por exemplo, que estemos na praia ata as 10 da noite, ata que se pon o sol. Aquí na Coruña, por exemplo, a xente vai moi cedo á praia e se marcha moi cedo. Claro. Logo está o tema do vento, que é algo moi importante. Si eres de Ferrol, é dicir, si está o nordés un poquinho que sople, eso a sensación térmica se Vai ser desploma. moitísimo, sí. E aparte chega un momento que incluso desagradable. Nos esa experiencia co vento non a temos. E entonces a costa norte, en canto o verán, sí que ten esos matices. Si vas a Mariña, pois non teñen horas de ceo despexado, é así, por moito que eles se neguen de que é así. Ti colles, o sea, hai días que o mapa de Galicia é impresionante, porque hai unha nube, se chama nubes de estancamento, en riba da Mariña Lucense. E o resto de Galicia estamos pois no sur con 40-44 grados, e ali están con 16 ou 15 grados. E que hai días de diferente... Sí, unha locura, unha verdadera... E iso é Galicia tamén. É como a escena esta da familia Adams, ¿no? Da casa da familia Adams con nube en riba. Claro. La mítica serie, ¿no? Así Pois por eso toda a Mariña. Na Mariña Lucense teñen eso aí constantemente durante o verano. Pero como digo, durante o inverno é un tiempo moi... Completamente. Para iso está libre. Para coñecer todos os matices. Efectivamente. Eu creo que fixemos moito que metemos moito hype, ¿no? Porque dimos así algún dato e tal, pero creo que hai moitas cousas aí interesantes que se poden... Aquí debe quedar a xente con ganas de ler o libro, dende logo. Sí, agora, como imos sortear eses 3 exemplares que nos regala Xerais, pois, a ver, se hai algunha destas persoas que andades polo chat, que sois as afortunadas que compartistes o chío que publicamos e que seguistes a Xerais e a nós, pois igual vos podes levar un destes exemplares. E senón, que saibades que nas vosas librerías tedes este fantástico libro. Nada, se che parece entón, Iria, despedimos a Xavi. Eu teño que facerche unha petición persoal e que empezamos de a que volvas, a ver se desta intentamos conseguir que sexa o menos accidental posible. De verdade que eu sinto moitísimo polo retraso, sabes? Non me aclarei coa tecnoloxía hoxe, sinto moitísimo a vos e aos espectadores. Agradecemos moitísimo a paciencia e que tiras aí ata que conseguimos. Sí, he conseguido. Nada, eu iba a decir que teñamos que emprazarte a que nos viras outro directo a contar, pero xa ese directo específico sobre a expedición que fixeches no seu momento a Antártida. Sí, cando creo que coincidiu pouco antes de que comezara a pandemia, non? Bueno, eu cheguei o 4 de marzo e o 10 de marzo, o 14 de marzo nos confinaron, pasei de estar que tiven máis vida social durante a pandemia na Antártida, que logo era maravilla a vida social que tiña comparada coa vida social que tiven despois. Claro.
Totalmente. Pois nada, pois iso, Xavi, que será un placer se che apetece volver pasar por Balea Vermella, contar contigo e que nos sigas ampliando toda esta información. Pasámosvos agora polo chat, tedes agora no chat, se queredes ler, puxen artigo, son artigos de Xavier Fonseca en La Voz de Galicia, ali toda a información que nos estivo contando agora e moita máis, un montón de curiosidades, artigos super interesantes os que fai Xavi, que recomendamos dende aquí, así que nada, que tedes aí a ligazón. Nada, que moitísimas grazas, Xavi. Gracias a Javier. Pasamos agora co sorteo, Gracias a Javier e a Iria, de verdade, por pensar en mí. Sinto de verdade, de novo, polos fallos técnicos. E estuve encantado de colaborar con vos cando cairades, xa sabedes onde estou agora. E nada, que eso, que unha aperta moi forte para todos e parabéns pola calde. Pois moitísimas grazas. Pois Boa tomamos a noite. palabra, de verdade que sí. Iso. Boa noite, Xavi. Boa noite. Boa noite.